Ola rapaces e rapazas. Hoxe vamos a explorar Ponte Maceira. Vamos a empezar pola parte de Negreira, me parece que esta parte de Negreira, verdad? Creo que sí, será. Supoño que sí, se esta Negreira. Bueno, vamos a empezar a explorar. Vamos unha casa. Vamos continuar pola calle. Os pueblos máis bonitos de España. Bueno, fai moito vento, non se escoita ben. Esta aquí a casa, parece unha casa do Minecraft, en verdad. Esta tamén. Unha aldea por aí, xa se irá nun futuro. Auga non potable, pois teño unha sede que nin Dios. A ver, non me cago en Dios, aquí xa poconchos. Bueno, esta casa ten aquí un tronco, uns madeiros. Aquí unha entrada de pedra para subir a casa. Mira, aquí temos un ventanuco para disparar flechas na época medieval ou algo así. Mima, ten un coche por aquí. Bueno, continuamos baixando. Ai, espero. Aquí temos un cruceiro. Vamos a ver que pon aquí. Mira, unha casa. Donativo. De Doña Filomena de Rodríguez Doña. a la capilla de San Blas, esculpido por Nicolás Rodríguez, año de 907. será. Tampouco é tan antigo comparado co de onde vivo eu. Mira, o ventanal desa casa queda máis mal. Esta casa parece que é a única que está sen arreglar. Esa de... Sin pintar, bueno, arreglar tamén, isto pode restaurar e queda moi ben, igual que esa de enfrente. Esa de enfrente, esa mola, en verdade, é como moi simétrica. Así pola parte de arriba, polo de baixo ten dúas portas e tres ventanas, non é moi simétrica. A outra abandonada, máis por aquí. As más abandonadas que cheas de xente. Si, ó. Isto que caralho. Nunca imaginar os feos. Eso de unha frexadora. Ai, bueno. E ainda temos que cruzar o puente e ir para outra parte. Bueno, aquí hai un banco e unha mesa feita así de tronco. Isto é máis bonito, son máis bonitos os muebles estes que algunha casa. Ou que pueblo. Ou tamén. Outra casa. Bueno, as casas por dentro, estaba a porta aberta antes e ainda era bonita por dentro. Estas casas arregladas mal, en verdade. Toda agua, carallo. Si, ó. Ayuntamiento de Negreira, partido judicial de la misma provincia de La Coruña. Calle del Puente Maceira. Puente Maceira. Vaya que estalinismo. Vamos ver o... hai que ver os muiños tamén, é verdad. Vamos primeiro polo Pazo. Aí hai un... Esta é a capilla de San Blas. Mira, esta parte supoño que é máis nova ou é que está mellor limpiada. Esta casa ten pinta de ser a máis moderna. Mira o terrano, este, se tivese un terrano podía morrer en paz, Mira que guapada de coche, Me mata, pintado con merda. El ayuntamiento no, ayuntamiento. con Ayuntamiento. I de Negreira, 1928. É unha pía aquí un pouco deforme. É un tubo de pasar de Vilsa. Aquí temos o Pazo ainda bueno. Temos o terrano. E aquí temos o Pazo, que, bueno, o Pazo ainda bueno, a mí mólame, a verdad. Ten aí unha terraza e ten como unha pasarela con outra terraza, unha mesa e un banco, outro banco, outra fonte e outro banco. Aquí dá sombra, por pouco tropezo. Ao mellor non se pode entrar por aquí e nós estamos entrando, a verdade que non sei. Ten aquí unha campana. E por aí arriba vai mirar aquí o compañeiro a ver se hai algo. Vamos mirar. Zona videovigilada e unha campana aí. Bueno, o Pazo ainda é. Feo non é. Esta entrada. Aquí temos a pasarela isto polo outro lado.
Vale, baixamos a mirar os muiños. Si, é verdade, acabo de verlo e por pouco cae. Este... Si, eu espero que non seja a primeira vez. Xa, bueno. O problema é non a profundidade, é a corriente. Mira, ese autobús por pouco atropellanos antes. Dios, bueno, os meus zapatos non son impermeables, sacho de lama. Son os pantalones, Si, ó. Un trozo de agua, eu teño que igual. Esos son... Mira, aí está outro que se pasa por diante, non queres un dios? Si. Bueno, metémonos por aquí. Pero sois de aquí. Si, é verdade, acábanos de preguntar se somos aquí. Eu pensando que se refería ao concello, díxenlle que sigue, pero non sei se se refería ao concello ou ao sitio este. É o único que daqui son eu, carallo. Vamos a ver. Vas te meter aquí, Claro. Bueno, un momento que vou poñer. Vale, ora, está cheo de terra. Si. A veces isto... Mira como se ve a auga. Faltalle a... Mira, este non. Este sí que ten a pedra. Este non. Eso parece. Ou isto, coño. Isto de aquí, ó. Si, sí que ten pedra. Onde vivo eu hai 3 e falta esa pedra. Aquí, nada, vese o río. E por aquí igual. Si, ten un barato aí que como meto no pé. Bueno, eso non ten profundidade ni pouca, O bueno, aí. Pero mucho caro o Café. teléfono vas a cagar en Dios, Bueno, vamos a casa de joven. Veña, vamos a outro. Bueno, aquí ten un redondel así, non sei que é. Un camiño por aí, que non sei que é. Unha pasarelita. Bueno, aquí que como se me cae a cámara, o móvil aquí, sei que non a contamos. Aquí hai outro muiño. A ver, pasas ou que? Dame unha puta runa feita no suelo. Ai, mira. Sí, pero de pedra, carallo. Voulle sacar unha foto. Aquí caja, xinte, Si, mira, está aí papel higiénico aí. E aí está a merda. Veño aquí a facer as súas necesidades. Me cago en Dios. Pero o grabado este non sei de que. Parece un símbolo satánico destes. Mira, este ten como un camiño marcado para ir. Unhas escaleiras aquí, moi chulas. Eso que é? Onde será unha alcantarilla antigua? A roda do muiño, coño. Que vou vai ser ese rodo do miño? Ah, carallo, si, home, o de levar auga, é verdade. É que non vía ben, jefe. Ademais hai varias. Puntos conectados, non? Si, ó. Mira, aquí hai botellas. Outro burato por aquí. Este muiño enorme. Mira que eu entrei en varios muiños, pero si tan... Este é moi grande, a verdade. Quería explicar como funciona un muiño, pois non me dá moito... Mira, outra roda destas aí, pero non me dá moito xeito para explicar. Non xiraba outro a merda, Porque veñen aí os bichos a facer cousas. Bueno, eso debe ser para metela presa. Non sei, supoño que sí. Roupa olvidada por aquí. E como meto o pé. A ver, aquí non é profundidade. Home, xa, pero levache un pouco, Bueno, pois nada, vamos cruzala. Vamos cruzar a ponte. A aplicar chanclas. Veña, pois a seguinte concello. Proceder a cruzar a ponte, mira a casa de antes, ten aí bueno, o río ten espuma. O río ten espuma, Aquí está o pazo polo outro lado. Non, o pazo ainda bueno, ainda mola. Unha pasarela. Cando teño recordos... Mira, ese muiño ten aí un boquete. Bueno, pois chegamos ao outro lado do pueblo. Hai unhas casas aí arriba que xa pasamos antes. Unha excavadora por aí. E nada, esta parte máis pequena. Ayuntamiento de Ames, partido de Negreira, provincia de La Coruña, lugar de Puente Maceira, cuidado. Segundo cuartel. Vale. Seguro que queres ir a este bar, estamos hablando de un puto sitio turístico en un dos pueblos máis bonitos. Vou gravar aquí o petróleo este. Aquí, isto é unha fonte destas antiguas. Si, isto é unha fonte. E aquí unha pedra. Por aí hai unha callejuela. E por aí outra que, nada, vai unha casa.
Mira, no primeiro vídeo que teño hai un... A casa do cura ten unha cousa, unha É como que está esta. para tocar, por que crees que Home, sempre xa, está así a tocar? home, Porque xa, é Samuel, é como se fose parvo, Bueno, Aquí outra cousa, vamos meter un sablazo que nin viola. se é un bar de peregrinos, pasamos del. Bueno, un pouco campesiño, xa, porque estou indo uns galeguismos que te cagas, xa. Bueno, pois entre millas, xa invito cheo, Aquí temos un trator destes pequenos, un John Deere e unha pía. Vamos meter a casa ya, que non podo gravar. E nada, pois por aquí se acaba. Vamos mirar aquí dentro.